En tempos do Imperio Romano, Cabo Fisterra era o punto final do mundo coñecido. Estritamente falando, esa zona non é a que está máis ao oeste da Europa continental. Pero, malia iso, goza do privilexio de contemplar o derradeiro solpor do continente europeo durante 2 meses do ano. A Terra xira cada día sobre si mesma, cun eixo inclinado 23,5 graus respecto á eclíptica. Ao mesmo tempo, móvese ao redor do Sol e, debido á súa inclinación, o xeito no que a luz solar incide sobre a superficie terrestre varía ao longo do ano, dando como resultado as estacións. Os equinoccios son os momentos do ano nos que o Sol alumea de igual xeito os hemisferios norte e sur e sai exactamente polo leste e morre polo oeste. Nos solsticios acádanse os puntos máximos de inclinación relativa dos polos cara ao Sol, cara ao norte no de verán e ao sur no de inverno. Se trasladamos isto a un mapa de Europa e proxectamos unha liña de sombra nos solpores ao longo do ano, poderemos comprobar que a Costa da Morte é o lugar onde observar o derradeiro solpor da Europa continental. Un evento que se traslada noutros momentos do ano ao Cabo da Roca ou Cabo San Vicente en Portugal e a outros puntos da costa de Noruega. Na Costa da Morte, os puntos máis representativos onde se pode observar ese derradeiro solpor son Cabo Fisterra, Cabo Touriñán, e Alto da Moa no Monte Pindo.